Ola, que tal? Moi boas noites. Hoxe temos connosco en Sin Rodeos ao escritor e xornalista Manuel Rivas. Manuel, boas noites e benvido. Boas noites. Hola. Boas noites, Manolo. No teu caso, eres xornalista e escritor, tamén ensaísta e poeta. A hora de discernir entre xornalista e escritor, quedaste co segundo, co primeiro, ou para ti ser escritor tamén é un xeito de ser xornalista? Sí, ser xornalista e ser escritor, non? Traballamos coas palabras, coa comunicación. Eu, dende logo, non me cambio de uniforme cando escribo, digamos, un artigo, unha reportaxe ou cando escribo un conto, non? Evidentemente, os tempos, digamos, máis que nada, os tempos interiores son un pouco diferentes e se cadra tamén podes... A diferencia fundamental que vexo así de entrada é que, digamos, que cando estás a escribir, a facer literatura, podes traspasar o que os arqueólogos chaman a liña do inaccesible, que é cando rematan as probas, cando remata as pegadas da historia, a través da imaginación podes atreverte a ir un pouquiño máis alá, non? Eso sería... Pero o xornalista ten que ser escritor. No mundo do xornalismo, precisamente, vostede iniciouse moi cedo, con só 15 anos, empezou de aprendiz en el Ideal Gallego. Case 40 anos despois, como ve vostede o xornalismo e, sobre todo, como ve o futuro do xornalismo? Casi semella unha ollada prehistórica remontarse. Eu vexo necesario, primeiro, cada vez máis necesario, non? Nun tempo en que se fala moito de casi de todo, a todos os niveis de crise, non? E de incertidume. O xornalismo tamén semella que dos eidos como que está máis posto en cuestión, non? Porque cambiaron moitas cousas tecnolóxicamente, pero tamén en todo, non? Eu penso que é moi importante que os propios xornalistas recuperen o que podemos chamar unha autoestima, non? E que consideren o importante, que o custodiar, digamos, o sentido das palabras. Hai unha idea que a min pareceme extraordinariamente vixente, non? Que era unha especie de mandamento de Albert Camus, ademais escrito un tempo moi duro tamén, moita máis incertidume aínda, porque foi nos anos da Segunda Guerra Mundial, cando el traballaba, este escritor, que despois foi Premio Nobel, traballaba nun xornal clandestino que se chamaba Combate, e el fixo unha especie de 5 mandamentos que sirven tanto para a literatura como para o xornalismo. O primeiro era non dominar, é dicir, a sociedade, todos necesitamos que existan medios de comunicación onde o seu propósito non sexa dominar, senón transmitir información básica, non? Para a humanidade. Ti dicías antes que o xornalista ten que saber ser escritor, pero a ti na carreira un profesor dixoche: "Esto non é periodismo, é literatura". Sí. Cambiaron as cousas na universidade. Sí, non sei, agora pode haber, digamos, esa ollada un pouco caricaturesca, ao mellor hai quen a mantén, non? Porque, claro, un dos inimigos do xornalismo ás veces está o inimigo na casa, non? Hai este escritor Mankell de novelas policíacas tan extraordinario, non? O sueco ten un libro que se chama Falsa Pista, entón di, hai unha persoa que está a cavar no chan, non? E bota a terra para arriba porque está intentando procurar a verdade. E arriba hai outra persoa que a terra que este bota para arriba, o outro está lle botando en riba para baixo outra vez. E dicía, os dous son xornalistas. Pensa vostede que revolucionou a literatura galega? Falar dun mesmo, non? Situarse, digamos así, no proceso de tal, pois... Penso que un intenta, cando escribe, sobre todo, intenta porlle boca aos propios enigmas, non? Que un ten, as propias
dúbidas e penumbras, non? Que ve dentro dun mesmo e tamén no mundo que o rodea e na condición humana. Entón, non penso tanto que cando un escribe non faz cálculos, non? De dicir onde estou eu dentro da literatura, senón que intentas dicir, bueno, que podo dicir, non? Que podo facer para que algo que antes non existía, modestamente exista algo novo, non? Como que achega, digamos, unha nova especie, unha nova planta, pois nun campo, nun sardín, ou nunha leira que antes non existía, non? Xa, se acada, se te achegas a iso, é dicir, poder decir en algún momento aquilo que dicía Machado de Asís, non? Que dicía, mereceu a pena ser inventado, non? É algo que pagou a pena que se inventara. Pois iso que intentas despois, xa é cousa doutros, de estudosos ou da xente, dicir se isto revolucionou ou non. No plano da política, o día de hoxe, na Galicia do século XXI, consideraste un nacionalista galego ou máis ben un libre pensador internacionalista? A mí gustame máis a palabra internacionalista que nacionalista. Tamén é certo que as palabras todas hai que poñelas, eu penso que en cada entre en riba da mesa para saber o que significan, non? Por iso digo que tamén é tan necesario o xornalismo, non? Porque as palabras tamén están sometidas a procesos de, sabémoslo ben, de manipulación, de corrosión, de contaminación, igual que a natureza, non? A linguaxe, pois, claro, non é o mesmo que significa decir nacionalista para unha persoa que defende o seu país, os intereses colectivos, que mesmo pode ser sinónimo de patriota, que tamén é a palabra que ás veces hai xente que non lle gusta nada e xente que sí, pero o importante é que significa iso. É dicir, se a mí me din que por considerar, por exemplo, que en Galicia non debería, como houbo, haber no mar de Galicia un cementerio nuclear, que loitamos contra iso e conseguimos que non houbera, e dixeron, que este é nacionalista. Se iso é ser nacionalista, non teño ningún inconveniente. Agora, que se ser nacionalista é considerar que o teu país ou as túas culturas de tal son mellores que outras, pois, por suposto que non me gusta esa palabra. Entón, eu penso que o que hai que ser, intentar ser, hai unha bella frase conservadora inglesa que a mí me gusta, sendo conservadora, que en canto a ser humano, en canto a home, neste caso, hai que procurar ser cabaleiro e patriota, non? Defender é dicir, ter un comportamento, intentar ter un comportamento persoal o máis honesto e coherente posible, despois tamén sentir que os problemas dos demais son problemas nosos. A Galicia, chámese nacionalismo ou non lle viría nada mal que tiveramos un sentimento colectivo, do público, moito máis forte do que existe, non? Falando de internacionalismo, a súa última novela, Todo é silencio, vostede defínea como universal. Queráis no senso que di o portugués Miguel Torga de universal é o local sen paredes? Si, pareceme que é unha boísima definición, porque ás veces tamén ten algo que ver co que falábamos antes, contrapónse, plantexase contradicións que non son tais, non? A idea de que porque un escriba, por exemplo, en galego, ou que sitúa as súas historias en Galicia, hai xente que entende que iso sería literatura local, pero que todas as literaturas son locais. O importante é que aquilo que sucede nun lugar, en un tempo, realmente interese, profundice, pescude na condición humana, nese ser extraño que somos. Entón, evidentemente non existe tal contradición entre o local e o universal, senón que justamente eu penso que o universal está moi ben dito por Torga, sería
a imaxe como dun faro, o faro, non? O faro que temos, bueno, Galicia é un país de faros, non? Eu nací a pé dun, justamente o faro non discrimina cando os seus lampos de luz van percorrendo o mar, non di a este barco sí, a este barco non, non? A luz é para todos, non? Eu penso que cando escribes tamén escribes para todo o mundo, non? Nese proceso da globalización do delito, Galicia foi Sicilia, deixou de selo, hai risco de que o poida ser? Penso que estivo moito máis perto do que pareceu, ou do que se nos dixo, non? Revisando, pescudando de novo, non? Un encontrase en momentos en que realmente houve momentos moi delicados, moi frágiles, non? En que por un pouquiño máis poderíamos ter chegado a unha situación moitísimo máis grave. Porque si houve un tempo, iso ao que se refire a novela de Todo é silencio, houve un tempo de silencio, de moitas complicidades, de moitas indiferencias, poderíamos dicir de xente que, como noutras cousas, pon o que chamaba Primo Levi, que dicía vacanza morale, non? De vacacións a moral, non? Deixa de vacacións a moral, e houve uns anos aquí moi críticos realmente, porque houve mesmo unha estrategia de toma do poder por parte dos poderes ocultos, e chegaron a ter moito poder, e rozaron moito poder. Por sorte, eu penso que non estamos nunha situación tan grave como puido haber grazas a dúas cousas. Penso que neste sentido sí houve mentes responsáveis nas institucións, nas forzas de seguridade, na xustiza, houve tamén o que é fundamental para que se deran esa especie de alianza, de combinación, houve unha reacción cívica fortísima, sobre todo encabezada polas nais contra a droga. Eu penso que iso fixo que sacudiu tanto que freou ese proceso de apodrecemento no que